Programa ofrecido por Deportes Rodas, Vaquerito e Mamparas Rías Baixas. Deportes Rodas. Venta y reparación de todo tipo de productos relacionados con el mundo del ciclismo. La más amplia gama de bicicletas y accesorios del mercado. Deportes Rodas. Confiamos en las mejores marcas para ofrecer profesionalidad y el mejor servicio a todos nuestros clientes. En Villagarcía, Deportes Rodas. Hola, ¿y tú por aquí? Hola. Hola, pues voy a Vaquerito, que me enteré que hay unas ofertas buenísimas del 3x2 y aparte le han llegado ropa nueva. ¿Qué te parece si vienes? ¿Tú quieres ir? Sí. Bueno, pues venga, vamos. Vaquerito Villagarcía, te verás bien y te sentirás mejor. Se queres evitar resbalos coma este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiáronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Moi boas tardes, amigos e amigas. Encontrámonos en Vilagarcía, no recinto ferial de Fesdega, na primeira feira de ocio e aventura e deporte de Galicia. E bueno, xa vedes, eu estou xa preparado para tirarme nesta magnífica tirolina. Voulle deixar aquí o micro a estas amigas que van despois de min e vémonos abaixo. Bueno, amigos, recién chegados á outra punta desta enorme tirolina. E ahora vamos a esperar a ver o encargado, o xefe, o xerente desta tirolina, a ver o que nos conta sobre esta tirolina. Vamos a velo, que ahora se vai tirar. Aquí estamos en la Feria de Deporte de Vilagarcía, encantados con todos estos niños fabulosos, con un montón de stands, pasándolo fenomenalmente, como podéis observar. Y ahora en breve tenemos una niña de 3 añitos recién cumplidos que va a bajar en tirolina. Yo soy el encargado y el técnico de las tirolinas. Somos Multiaventura Galicia y Multiocio IT desde Ferrol y estamos encantadísimos de pasar un día agradable aquí en Vilagarcía. Encontrámonos agora mesmo con Virxinia, que é a xerente da zona fitness do ximnasio Condesa Sport. Exacto. Hola, Virxinia. Bueno, contanos un pouquiño, estamos aquí en Moving, nesta primeiro ano desta feira do deporte, aventura e ocio. Bueno, vos sodes o do ximnasio Condesa Sport, que estades en Vilagarcía, en Caldas. En Caldas de Reis. Contanos que se fai en Condesa Sport. Ou que Bueno, podemos Condesa facer. Sport somos digamos que unha franquicia de dous centros deportivos, un en Vilagarcía, como ben dixeches, e outro en Caldas de Reis. E o noso objetivo é, pois, aposta ahora mismo no verán, aposta a punto desa xente para preparala para o verán e poñela, pois, perfecta, non? Ese corpo que todo o mundo pois desexa. E nós, nada, traballamos con temos unha sala de actividades dirixidas, unha de spinning e unha sala fitness con maquinaria. Caso contrario en Caldas, que temos tamén sala de musculación, pero temos moitísimas máis salas de actividades e outras de spinning. Os dous centros centrámonos, como podedes ver aquí, en diversas actividades dirixidas, pois tanto de tonificación para, pois, aquelas zonas rebeldes ou un pouquiño máis blandas para endurecelas. Sí, nos homes xa sabemos cal, eh? Exactamente. E as actividades cardio, desde as máis novedosas, dende zumba ata body jump, como fixemos onte a exhibición, e ata as de toda a vida, como pode ser unha bici ou un spinning, no? Que realmente levan toda a vida, pero son as que máis funcionan. E nada, somos como 11 monitores completamente formados e licenciados e diplomados, pois, no tema de deporte, das actividades dirixidas, e sempre pois con alegría, levando da mellor maneira, pois tratamos que a xente busque pois mellorar a súa calidad de vida. Mellorar físicamente, sobre todo o tema de saúde. E a xente que acude xa, como estamos falando a última hora, xa vai fora de tempo para empezar no mes de xulio con eses bikinis, bañadores aí, Nada, a ver, lucindo tipo ou non? Todo depende do tipo de persoa que acuda ao ximnasio buscando o obxectivo de mellorarse para o verán. Nun mes pódense facer cousas para poñerse ben para o verán. Xa che digo, entre actividades e entrenamentos personales que facemos a cada persoa, o usuario chega, facémoslle un estudio personal e unha rutina personalizada, entonces nada, vamos ao que realmente fai falta, atacamos e si, nun mes. Aínda estás a tempo de poñerte pero cañón pa este verán. Pero ti crees que eu non estou xa cañón? Bueno, uns retoquiños fanme falta por aquí todo o mundo. Non te vou a decir nada porque estamos, como digo, en directo, pero algo se podría mellorar. Vou a hinchar así un pouco o peito. Poñémonos un pouco, sí. Pero sí, uns retoquiños fan falta, sí, por Hai suposto. tempo, o sea, temos tempo aínda. É cuestión de poñerse un pouco serio e cumplir a rutina, sobre todo, verdad? E tanto o deporte sí pode ser 50 deporte, 50 alimentación, pero bueno, xa tirando con un mes, eu creo que sería máis 70, 80 control de alimentación e o resto deporte. Estamos moi pegados e creo que había que tirar un poquiño máis de alimentación. Si tuviéramos máis tempo, quizás podríamos decir un 50% pois actividade física e un 50 alimentación. Pero quedándonos o verán tan preto, creo que lle había que quitar tamén un poquiño o pico. Pois nós vámonos a ir a falar con un xurado porque Témola abaixo. A outra parte, exactamente, a parte que está abaixo, a nutrición, que ten que ir sempre parella do entrenamento do ximnasio. Exactamente. Moi ben, Virxinia, pois moitísimas grazas. A vos. E nada, vémonos en Condesa Sport. Exactamente. Veña, vémonos. grazas. Chao. E para estar ben por fora e por dentro estamos agora mesmo con Mister Nutrición. Boas. Muy Mister boas. Nutrición. Muy boas. ¿Qué tal, Fernando? Mister ¿Todo bien? Nutrición en Vilagarcía. Sí. Bueno, contanos, eu si quero poñerme así como estás ti, que teño que tomar? Para estar así, bueno, son muchos años ahí, ya sabéis que estamos dándole, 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 Eu non son entrenando. moito de ir ao ximnasio, O xa che digo. entrenamiento, yo sempre digo, é el primero. Es lo primero, entrenar, practicar deporte. Lo que fomentamos es que las personas practiquen deporte, ¿no? Es muy importante buscar la salud, practicar deporte, comer sano. Asesoramos en todos los sentidos, hacemos un estudio corporal, miramos la grasa corporal que tiene la persona, el líquido subcutáneo, la retención de líquido, la masa magra, peso óseo, hacemos un estudio, ¿no? Dependiendo del objetivo de cada persona, pues hacemos una dieta personalizada, un entrenamiento personalizado. Aparte de hacer dietas con la alimentación, también nuestro potencial, nuestro fuerte, por así decir, es la suplementación deportiva, los que están na moda, quemadores de grasa, batidos de proteína, Vamos recuperadores. por aí a ver qué nos podrías ofrecer. Sí, por ejemplo, hay aquí, bueno, aquí está un poquito, ¿no? En nuestra tienda hay toda la gama, todo más. Aquí traemos por la feria un poquito de cada cosa. Por ejemplo, un batido de proteína, ¿ok? Que es una mezcla de proteína concentrada, aislada, hidrolizada y caseína micelar. Es una proteína inteligente. Hay proteína 100% hidrolizada, esa por ejemplo, que te absorbe esta, que es una pureza inmensa, ¿vale? Que te absorbe en 20 minutos para recuperación total, para definición. O sea que esto para despois de ir ao ximnasio para crecer, non? Para ter máis volumen, unha proteína. Exatamente, es que se puede utilizar la proteína tanto para definir como para coger volumen, pero volumen limpio, sano de masa magra, ¿vale? De calidad muscular. Sin grasa, Porque hay, claro, porque hay, por ejemplo, los gainers, ¿vale? Para subir de peso y masa con un chavalito, la chavalita es muy delgadita y quiere subir, quiere coger un poco de masa y peso. Esa es una zona especial de mujeres, ¿vale? Que tenemos en Mister Nutrición, que se llama Miss Nutrición, 100% suplementación para mujeres. Entonces hay quemadores, hay proteínas, hay diuréticos naturales que las mujeres tienen mucha retención de líquido. Te comentaba, por ejemplo, de los quemadores de grasa, ¿vale? Que está muy de moda, los termogénicos, L-carnitina como estimulante, sin estimulante, diuréticos pré-entreno que está muy de moda. Tómate un casito de esto media hora antes de entrenar y va ahí encendido, te dá mucha potencia, mucha fuerza, mucha estimulación. O que sí, despois de ir sempre ao ximnasio, ou bueno, ou antes de ir a Condesa Sport. Condesa Sport ahí a tope, está ahí justo arriba de nosotros, de nuestra tienda. Estamos ahí un poco ahí asociados, la gente, bueno, muchas veces acude a la tienda y aprovecha y se apunta ahí para entrenar. El entrenamiento es muy importante, aunque Fernando se puede entrenar en casa, ¿vale? Jurado entrenaba en el camerino, flexiones, barras, se puede entrenar en 5 minutos. Exactamente, se puede entrenar en el gimnasio mejor, teniendo monitores especialistas, te ayudan, te hacen una tabla Nosotros también preparamos rutinas personalizadas, pero preparamos gente de remo, de crossfit, atleta de triatlón, campeones de judo, atendemos todo tipo de atleta, de clubes deportivos, preparamos. dieta e suplementación, para toda Galicia, para todos os aspectos de todos os deportes. Es decir, podemos ayudar mucho a toda la gente que quiera mejorar su salud, su aspecto físico, su rendimiento deportivo podemos ayudar en todos os sentidos. E ti já apuntar ali na agenda. Apuntado para este verán, para Operación Bikini, para xa vou a empezar tope, xa. Non? Xa saben ustedes, si queren estar ben por dentro e por fora, en Condesa Sport teñen todo o que necesitan. Seguimos en Moving nesta fermosa tarde de domingo. Estamos ahora mesmo no stand do Campo do Lobo. Temos aquí a Óscar, que é o xerente, propietario, xerif. Xerif do campo. O xerif deste stand de Campo do Lobo. Contanos que se ofrece neste stand, que podemos ver neste stand? Aquí o que temos todo é material de paintball e de airsoft, é dicir, temos marcadoras, chalecos, bueno, todo o que teña que ver co tema do paintball e de airsoft é o que nós traballamos habitualmente. Temos uniformidades de distintos camuflajes, camuflaje alemán, americano, desértico, cañóns todos para, bueno, customizar un pouquiño as marcadoras, todo o que teña que ver con marcadoras, airsoft, armas e demais. Marcadoras para alguén así que non sabe moito de paintball e para os que están na súa casa, isto, por exemplo, é unha marcadora, sí, verdade? Este é un tipo de marcadora, é unha réplica do M4 dos americanos, é un sistema que aquí non se usa moito, que é de simulación militar, o milsim, que utiliza cargadores de 18 bolas para ser unha réplica, digamos, o máis parecido ao real. E para todos aqueles que están nas súas casas e se preguntan, pero vamos a ver, facer paintball doe, non doe, é peligroso, non é peligroso? Peligroso non é. Hai medidas de seguridade que se toman. Utilízanse estes chalecos, que son os que, digamos, valen para protexer o peito dos bolazos. Hai guantes, hai rodilleras, hai coderas, hai de todo para ir protexidos e sobre todo hai as máscaras que están aí colgadas, que eso é o máis importante. É dicir, sin eso non se pode xogar, tanto no paintball como no airsoft. Se non se xoga con eso, digamos, sería buscar un accidente de sí ou sí. Dinos onde tes o campo de paintball para que todos os que queiran poidan achegarse ata alí. O campo de paintball está en Caldas, está cerquiña de aquí de Villagarcía, está a 2 quilómetros do centro de Caldas. Está moi pretiño bueno, dunha zona para comer, para estar despois da partida, un pouquiño así ben situado. Bueno, contanos, Óscar, aparte do campo de paintball tendes Aquacustom, me decías. Efectivamente. Aquacustom é un sistema de impresión por transferencia en auga, que é un sistema para facer imitacións de fibras de carbono, de madeira, camuflajes en armas, é dicir, como empezamos a camuflar armas para o noso, para o paintball, para o airsoft, o que fixemos é empezar a traballalo e despois ampliar a todo tipo de cousas. O que se fai simplemente, hai unhas láminas que teñen os diseños, digamos, que fabrican, e nos utilizamos esas láminas para poñelas sobre a superficie que queiramos. Utilizamos tanques e uns produtos químicos para derretir, por chamalo de algunha maneira, o fil, e se adapta á peza. É dicir, a ventaxa deste sistema, o facelo na auga, que calquer tipo de peza pódese facer, porque, digamos, a fil colle a forma de toda a peza, co que queda todo totalmente rodeado e queda todo como se fora, por exemplo, neste caso, unha madeira de raíz, que é esto dun coche. Habitualmente utilízase na industria de automóvil para facer as imitacións, é dicir, máis económicas que traballar a madeira propiamente dicha, no tema militar, para camuflar armas, cascos, uniformidade, todo eso. E despois, bueno, traballos como de aerografía, pero máis económicos porque xa é máis fácil de traballar, non hai que estar pintando un a un. O sea que isto é, por dicirlo de alguna forma, unha forma de tunear, non? De tuning. Básicamente, efectivamente, ¿no? É un tuning, sen ser tuning propiamente dicho, pero si é unha maneira de cambiar o aspecto de prácticamente calquer peza. Pois nada, unha técnica novedosa que eu desde logo non coñecía e me parece moi interesante. E que todo o mundo pois desde a casa pois a coñeza e oye, si queren facer uso de Aquacustom, xa sabedes. Aquí estamos. Aquí está Óscar, campo de paintball, campo do Lobo, Aquacustom. Estamos hoxe en Moving. Perfecto. Bueno, moi ben. Óscar, moitísimas grazas. A Que ti. vaya todo ben. Moi ben, gracias. Bueno, estamos agora mesmo con Roberto, que é o encargado propietario de Arousa Padel. Boas tardes, Roberto. Hola, buenas tardes. Bueno, contanos que é Arousa Padel. Arousa Padel es un centro deportivo en el cual tenemos 5 pistas de pádel, tenemos gimnasio, tenemos un dojo de artes marciales, tenemos cafetería, tenemos sala de fisioterapia y tenemos también tienda de deportes. O sea que, aparte de ser un club deportivo no que se xoga ao pádel, temos todo tipo de actividades para quen queira acercarse ata Arousa Pádel. Ou... Correcto, tenemos todo tipo de actividades, tenemos zumba, tenemos pilates, por la gente que se quiere poner un poquito más fuerte puede ir al gimnasio, y la gente que le gusten las artes marciales pues también tiene una sala de 300 metros cuadrados con diferentes tipos de actividades como capoeira, jiu-jitsu, K1. Bueno, Roberto, agora que xa estamos aquí donde están os accesorios, cóntanos, que temos? Temos aquí, bueno, palas de pádel. Tenemos palas de pádel, efectivamente, de todo tipo de precios, desde una cosa muy económica de 40 euros hasta cosas ya muy profesionales, irrompibles, pues bueno, de ya de 200 y poco. Bueno, entonces poderíase decir que o pádel é un deporte para calquer bolsillo ou Sí, non? completamente. Es un deporte asequible en el cual hay material de todo tipo de calidades y todo tipo de precios. Que marcas traballamos en palas de pádel, por exemplo, que temos aquí? Aquí tenemos la marca Drop Shot, que es una marca muy buena de palas. Luego tendríamos pues también Alstar Bay, bueno, tenemos diferentes tipos de marcas. E aparte das palas de pádel, que é unha cousa indispensable para xogar ao pádel, tamén nos fai falta algo para os pés para non resbalar na pista, Tenemos non? que calzarnos. Bueno, Roberto, eu, por exemplo, que me gustan estas zapatillas, que temos para poder poñernos nos pés? O que estábamos falando antes, fainos falta calzar algo para non resbalar nas pistas. Correcto, nos hace falta una buena tracción en la pista. Entonces, pues bueno, tenéis todo tipo de lo mismo, todo tipo de zapatillas, además de que te un agarre, sean cómodas, que no te lastimen y sobre todo, bueno, eso, que puedas agarrarte bien a la pista porque hay que correr mucho, ¿eh? Como teñen que ser unhas boas zapatillas para xogar ao pádel? Que teñen que ter, aparte de ser cómodas e eh, agarre? Sí. Que teñen que ser? Porque non é o mismo unhas zapatillas para correr que unhas zapatillas para xogar ao pádel, non? No, correcto, efectivamente. Aparte de que sean cómodas, que te queden bien, que te ajusten bien al pie, sobre todo tienen que tener una buena suela, porque en el pádel el suelo tiene un poco de arena, con lo cual tanto para acelerar y para frenar necesitas tener un poquito de dibujo y que te aguanten. Moi ben. E bueno, xa calzados tamén temos entón para vestirnos, non, Roberto? Sí, todo tipo de todo lo mismo, pues esto como todo tiene campañas, tiene moda, de todo tipo de ropa, pues para un poco lo que se gusta, a lo que le gusta al consumidor. ¿Dónde estamos situados? ¿Dónde está Arousa Pádel? Cóntanos. Arousa Pádel está en el polígono Talamanca Abadiña, aquí en Villagarcía. Moi ben, pois nada, xa saben ustedes que si queren xogar ao pádel, ir totalmente equipados e á última, Arousa Pádel é o seu sitio de confianza. Sin duda. E unha das revolucionarias técnicas que temos este verán de moda é a electroestimulación. Estamos agora mesmo en Fit and Go, estamos co seu xerente encargado. Moi boas. Muy buenas tardes. Bueno, cóntanos, como funciona esto da electroestimulación? Bien, es un sistema revolucionario, consiste en un sistema que tenemos un electroestimulador que lo que produce son unas contracciones musculares en todas las partes del cuerpo, es decir, en todos los grupos musculares llevan unos electrodos, esos electrodos lo que producen es una contracción muscular, a veces en mayor o menor intensidad en función de lo que queramos conseguir. Pues podemos conseguir adelgazamiento, eliminación de grasas, mejora la circulación, mejora mucho la forma física, es decir, vienen a preparar con nosotros corredores, gente que anda en bicicleta, futbolistas, tenemos jugadores de pádel. Sobre todo lo que intentamos es que la gente esté contenta con las clases, es decir, hacemos unas clases muy variadas para que la gente se motive y venga con muchas más ganas, claro. Ben, cando falas de clases, eu entendo máis xente nunha No, aula. no. Es un entrenamiento personal, eso es, pero son entrenamientos personalizados, pero con diferentes materiales. Utilizamos mancuernas, TRX, hacemos body jump incluso, para que la gente salte en el tema de cardio. Muy variado siempre las clases. Bueno, Rafa, a xente estará dicindo nas súas casas, va, pero este está nos contando un cuento chino que ao final non funciona, non se ven resultados. Ti que nos dirías? Lo mejor para esto es probarlo. Por eso la prueba es gratuita. La prueba es gratuita porque la gente hasta que lo prueba no se lo cree. Entonces, lo mejor es que vengan, que lo prueben, se van a dar cuenta realmente que en una sola sesión han mejorado muchísimo, que han trabajado muchísimo y se van a dar cuenta que en 20 minutos han hecho en 1 o 2 horas de entrenamiento convencional. ¿Por qué esto está funcionando muy bien? Porque mucha gente no tiene tiempo y el tiempo que tiene es para estar en casa. Entonces, mucha gente que sale del trabajo va directamente allí, 20 minutos, trabajo intenso, sudan muchísimo, trabajan muchísimo y se van para casa. Bien, ahora lo que van a hacer, primero es que la colocaron en una posición de seguridad, una posición de tensión, para que las contracciones musculares no sean molestas, y le van subiendo todos los grupos musculares. Tenemos hasta 8 grupos musculares, empezando desde las piernas hasta el pecho, brazos. Entonces llega una intensidad donde no sea molesto, pero que realmente haya mucha contracción. Entonces ahora, a partir de ahora, está trabajando haciendo ejercicios activos siempre. Siempre tienen contracción. En el momento que está trabajando, quiere decir que está la máquina funcionando. Y después, cuando se para, es que hay tiempo de reposo, de descanso, pues para que la musculatura también tenga su tiempo de pausa. Está claro que é un traballo duro, é dicir, é moito esforzo, 20 minutos son 20 minutos de traballo moi duro. Saes moi cansado, moi cargado, pero como din por aí, vale a pena. Son só 20 minutos. En a primeira, decías que na primeira clase que xa se notan resultados. Que resultados se notan? Notas como que has traballado moito, que parece que saes do ximnasio de 2 horas, por exemplo. Cargado como si estuvieras 2, 3 horas traballando, que realmente levas 20minutos. Estamos situados ao lado do ayuntamiento, na Plaza Ravella. Alí xustiño a man dereita do ayuntamiento. Non é nada, todo o mundo que queira este verán estar con corpo 10 e sobre todo tonificado, que vaya a Fit and Go a probar. A Vilagarcía a probar, que a primeira proba aparte é gratuita, verdade? Verdade. Vale, pois nada, Rafa, moitísimas grazas e deixámoste. Seguimos aquí en Moving. Moi ben, gracias. Programa ofrecido por Deportes Rodas, Vaquerito e Mamparas Rías Baixas. Deportes Rodas. Venta y reparación de todo tipo de productos relacionados con el mundo del ciclismo. La más amplia gama de bicicletas y accesorios del mercado. Deportes Rodas. Confiamos en las mejores marcas para ofrecer profesionalidad y el mejor servicio a todos nuestros clientes. En Villagarcía, Deportes Rodas. Hola, ¿y tú por aquí? Hola. Hola, pues voy a Vaquerito, que me enteré que hay unas ofertas buenísimas del 3x2 y aparte le han llegado ropa nueva. ¿Qué te parece si vienes? ¿Tú quieres ir? Sí. Bueno, pues venga, vamos. Vaquerito Villagarcía, te verás bien y te sentirás mejor. Se queres evitar resbalos coma este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiáronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Deportes Rodas en Vilagarcía tamén acudeu a Moving. Estamos agora mesmo aquí co seu xerente. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, está de moda o deporte, bueno, ciclismo, BTT, todo relacionado coa bicicleta, é un deporte que ahora mismo está en auge, está de moda. Sí, bueno, está o que é o culto á salud e ao corpo, non xa só o ciclismo, sino o running, o que é o deporte ao aire libre, bueno, nos colle un pouco de cheo pois cas bicis tanto de carretera como de montaña, e ahora que ven o bo tempo pois empeza a animar un pouco todo. Cal é a diferencia entre unha bici de carretera, unha bici para facer BTT? Bueno, xa dentro do que é a bici de carretera é unha bici o que lle chamamos de carreiras, vulgarmente, que é a roda estreita, leva un cuadro con unha posición un pouco máis aerodinámica polo aire, e o que é a que vulgarmente se chama bici de carreiras, que sería este nivel de bicis. E logo en montaña xa colle un abanico máis amplio, porque dentro das bicis de montaña temos alí, por exemplo, atrás hai varias especialidades, hai con doble suspensión, hai ríxidas, hai bicis que son para facer quilómetros largos recorridos, hai bicis que son para baixar, pero bueno, a diferencia grande entre carretera e montaña está o tipo de roda e o tipo de posición na bici, que buscamos unha posición máis aerodinámica. Este Ferrari que temos aquí, por exemplo, contanos un pouco del. Sí, esto é o último en tecnología en bici de carretera, pódese dicir que é o máximo ahora mismo. Como marca xa é a primeira a nivel mundial en carretera é Pinarello. Todos conocemos a Indurain, toda a súa vida deportiva correu con esta marca, con Pinarello. E en este caso é a tope de gama, que é o cuadro que está usando ahora mismo o equipo Sky, o equipo inglés, e leva o cambio electrónico, xa vén con cambios electrónicos. Esto xa funciona todo con pero electrónico, creo que batería electrónica para cambiar, xa vai todo con impulsos electrónicos. Bueno, e tamén temos por aquí bicis para paseo, non? Ou bicis eléctricas. Eléctricas. Para xente que non quere sufrir. O sea, que estas bicis que temos agora mismo aquí son para xente que non lle gusta tanto pedalear. Sí, que non lle gusta ou si lle gusta non pode. Entón non se ten por que privar de salir con xente que está en un nivel máis alto. Entón é bicis de paseo, bicis de montaña, bicis de carretera, bicis plegables. Isto é unha gama de bicis eléctricas todo. Todo eléctrico. Todo eléctrico. E bueno, como funciona? Estas levan a batería integrada. Esto é a batería, intégrase totalmente na bici, o cual pasa desapercibido que é unha bici eléctrica. Esta é unha bici de paseo, menos autonomía, pero leva a batería na bolsiña esta. E isto, as baterías, como estás dicindo, teñen 70 quilómetros, a que máis? Sí, a que máis. Os fabricantes insisten en que 100, pero uso probado son 70 quilómetros. Depende do usuario, do peso, depende das subidas, si é llano. As pruebas generalmente están en circuito cerrado e plano. Pero, vamos a ver, pero algo habrá que pedalear, aínda que sea un pouquiño ou non. Sí, axuda de dar aos pedales, sí, pero bueno, si se quere ten varios niveles de axuda, podes pedalear moito ou pedalear pouco. O sea que aquí xa non hai ningunha disculpa, nin non excusa hai ningunha excusa, no, para no, decir, no. non vou No. facer exercicio porque ou non teño cartos para comprar a bicicleta, No, porque no. hai para todos os Hai bolsillos. para todos, hai bicicletas de 10.000 euros como ese caso, pero que son as que menos se venden. Pero logo temos bicis de 300 euros, de 400 euros. Hai bicis para todos os bolsillos e todo tipo de usuario. Pois nada, xa sabemos, simplemente nos queda decirlles onde poden visitarnos e localizar Deportes Rodas. Nada, Deportes Rodas, que ademais levamos unha trayectoria xa de 25 anos e penso que lle damos unhas garantías bastante boas xa aos clientes. Deportes Rodas, xa sabedes, en Vilagarcía o podedes localizar. Así que non hai excusa, todo o mundo a pedalear e a comprar a súa bicicleta. Exacto, a pedalear, a facer deporte. Gracias. E non todo vai a ser deporte, porque aquí en Moving tamén temos ocio e aventura. Estamos agora mesmo con Manuel, o encargado de Jet and Bike. Boas tardes, Manuel. Buenas tardes. Bueno, contanos, que temos neste stand? En este stand tenemos motos de agua, básicamente Sea-Doo, que somos representantes para la provincia de Pontevedra, tenemos la distribución y después empezamos ahora un nuevo proyecto en junio en el puerto deportivo de Sangenjo de alquiler de moto de agua, con lo cual, pues a ver cómo funciona. Si acompaña la climatología y tenemos un poco de suerte, es algo un poco pionero que lleva unos años en desuso, entonces a ver. Bueno, como ben estabas dicindo, leva uns anos que non se ven demasiadas motos de agua por aí. Quizás sexa por o tema de que fai falta unha titulación para poder pilotalas. Contanos como vai eso agora, que necesitamos? Vamos a ver, ahora la mayoría de la titulación con el PER ya puedes andar. Inclusive ahora se quitó una gama de motos de 60 caballos que podrías optar con el titulín ya. Con lo cual casi cualquier persona puede optar. Aparte las excursiones que tenemos podrías ir sin título. Non temos solamente a alternativa de poder levalas con título, sino o que estabas comentándonos, que ao ser unha excursión guiada non faría falta Nada, ningún título. No, nos ajustamos a una ruta y tal, entonces perfecto, no tienes problema ninguno. Próximamente entonces ides a estar no Náutico. En el Náutico de Sangenjo desde junio ya desde 1 de junio ya estamos. Ides facer rutas, como me estabas comentando, Vamos guiadas a hacer rutas, sí. Hasta, me comentabas antes, Cíes. Cíes es el punto más lejano, que ya es una buena ruta en moto de É agua. unha moi boa ruta. Ya es una Será buena como ruta, mínimo sí. unha ruta de mediodía. Sobre hora y media, ¿eh? Hora y media. Hora y media, sí. Hora y media como máximo también, si no la gente se cansa también. Nada máis que decir, simplemente Jet and Bike en Cambados, xa saben todos. Motos de agua, o sea, jets and bikes, que eu estaba confundido, pois aquí un jet e alí un bike en Cambados. E para todo o mundo que queira en Sanxenxo a partir do mes de xulio, Junio, junio, de xuño, junio. Poden encontralos en Sanxenxo con excursións e rutas guiadas para todo o mundo, porque non fai falta ningún tipo de titulación. Pois moitísimas grazas. Ahí estamos. Vale, gracias. Grazas. E seguimos con motor, ahora mismo estamos con SQE, SQ, a ver, que é complicado, SQEM. Sí, son las iniciales de Scooters Cuatemotos. Luego de pensar muchos nombres, y aquí ya llevamos ya 18 años en este taller, estamos ahora a punto de cambiar para una nave de unos más de 1000 metros cuadrados y para dar un mejor servicio, porque estamos muy apretados. Y entonces, bueno, pues este nombre vino luego de buscar y buscar, porque anteriormente teníamos otro nombre menos comercial o más, según se pueda ver, y buscamos algo distinto. Pero bueno, ya llevamos 18 años ya establecidos en este local y nada, al próximo. 18 anos aquí ao lado mesmo, porque aquí está ao lado, ao lado de Moving. O sea, sodes uns dos privilexiados que saídes de aquí, Sí. estades na casa prácticamente, Xusto. non? A casa mismo aquí enfrente estamos. Moi ben, como nos estabas dicindo, entonces temos scooters, quad, quads e motos. E motos. Evidentemente. Quad, porque primer quad que hubo por aquí, tuve eu xa fai cousa de uns 20 anos máis ou menos, trouxeno de Portugal, cando por aquí non había nada. Antes delo xa había tido un buggy que trouxera de Francia tamén. Aparte de vender motos e todo esto, tamén tendes indumentaria e roupa Sí. para facer motociclismo, vamos. Temos roupa de varias marcas, sobre todo nos dedicamos moito ao mundo do trial, por meus fillos sobre todo, porque eso, compiten tanto a nivel galego como fixemos carreiras tamén do internacionales, mundial e algunha máis por aí, eh? Entonces, dedicamos moito parte delo a tema de trial, pero temos de enduro, de cross, para ATVs, carretera, custom, de todo un pouco. Bueno, e falando dos teus fillos, que os temos aquí pertiño, temos a túa filla. Bueno, Verónica foi a primeira piloto en competir en toda Galicia, mellor que cho conte ela que ten. Nada, a ver, Verónica, contanos entón, a primeira piloto en competir en Galiza. Sí, eu comecei aí con 6 anos a andar en motos, andaba tanto con meu irmán como con meu pai. Bueno, esto foi collendo con afición, aí con 14 anos, pois dixen, bueno, pois agora, por que non empezar un poquiño máis a prepararnos a esto? Cando tiña 15 anos comezamos nese ano a competir tanto meu irmán como eu, e resulta que tiven a sorpresa de que atopeime que fun a primeira muller na historia de Galicia en correr en trial. Despois de facer tres títulos, tres terceiros postos no Campeonato Nacional, conseguimos por fin o primeiro posto do Campeonato de España. Así fun tamén a primeira piloto galega en conseguir un Campeonato de España de trial. Ese mismo ano tamén demos o salto ao Campeonato de Europa e ao Campeonato do Mundo de trial. Ben, que dificultades atopa unha muller á hora de participar neste deporte? Bueno, ahora cada vez habrá máis mulleres que participan, non? Se supón, pero cando ti empezaches, que foches a primeira, te encontrarías con moitísimas dificultades. Home, por sorte tiven unha gran acollida, iba cos amigos, entón era moito máis fácil, todos me acolleron moi ben, calquera dos rapaces, todos me apoiaban, veña, vamos a facer esto, sempre aprendes un poquiño máis. É verdade que as mulleres neste deporte somos a minoría, por agora tal vez non teñamos o nivel dos rapaces, pero bueno, pouco a pouco parece que nos vamos subindo máis e vamos mellorando neste deporte, tendo máis igualdade. E despois de ti, teu irmán tamén se meteu neste mundo. Sí, meu irmán todavía máis pequeniño comenzou na moto e pódoche dicir con 4 anos xa. A ver, cóntanos, con 4 anos, pero non lle chegabas cos pés ao chan? Bueno, era unha moto xa da miña talla, con 4 anos a moto tiña que facer o meu pai, preparar o meu pai, eu nada, nin falar casi. Que se sinte tendo dous campións na casa? Pa min un orgullo, o sea, o que me gusta de toda a vida, que é andar en moto, e teño gran suerte de poder traballar no que me gusta, teño gran suerte que a miña muller tamén lle gustan as motos, e a moita máis suerte que meus fillos están competindo e están con nós, entonces eu creo que non se pode pedir moito máis. Estamos no tope de gama, como di outro. Enhoraboa por esta familia moteira tan estupenda que tendes. Sorte coa vosa tienda, coa vosa ampliación que me estabas comentando, Aí estamos, que hai sí. que facer unha ampliación xa. Para darlle un pouco de auge máis a isto, entón tamén estamos intentando facer unha escuela de trial, a ver si contamos con algunha colaboración de concello e demais, para enseñar desde os máis pequenos hasta a xente de maior edad que queiran aprender todos, bueno, para darlle un poquiño máis de movimiento a este deporte, non? Seguimos en Moving en Vilagarcía, estamos ahora mismo no stand de Mobu Deportes. Estamos aquí agora mesmo co xerente, co propietario de Mobu Deportes. Moi boas. Bueno, cóntanos, que temos aquí? Estás cun portátil, pero que temos neste portátil? Estou preparándolle un análisis de pisada a un cliente. Porque quere unha zapatilla para correr e antes de venderlle unha zapatilla para correr, o que lle facemos é un análisis de pisada para non equivocarnos no tipo de calzado que debería usar. O primeiro que me teñen que dar son os datos. Metémoslle os datos, a fecha, etcétera, etcétera, a fecha de nacimiento. Pasamos a facerlle un análisis con un escáner que está aí abaixo. Ben? Moi ben, Ahora unha vez situado o ordenador procede ahora a escanear o que é a planta do pé. Unha vez que ten escaneado a planta do pé, temos que sacar unha perspectiva da parte de atrás da perna, o que é o calcáneo, o tendón de Aquiles e o gemelo. De aí tennos que sacar unha línea e dos grados que teña de pronación, que é cando o pé vai pa dentro, ou supinación, cando o pé vai para fora, decidimos que tipo de calzado ten que usar en función do peso e o tipo de superficie que vai a utilizala. Esto dependendo, claro, si é para correr, si é para facer, Correcto. Dependendo do exercicio que queira facer, ¿no? Depende do ejercicio que queira facer. Entonces o que facemos é unha captura, tendo tres puntos para basarnos nos grados, fan falta tres puntos. O primeiro vai ao centro do calcáneo, o segundo ao centro do tendón de Aquiles e o terceiro vainos ao centro do gemelo. E como podemos observar, prodúcenos un ángulo de 10 grados. Eso significa que ten unha pronación moderada. En función dos kilos e a superficie que teña que correr, recoméndaselle un tipo de zapatilla ou outro tipo de zapatilla. Capturamos o outro pé e facemos a mesma operación. E isto incluso pode ser que nunha perna teña unha desviación e na outra non. Non é moi normal. Igual, non? Claro. É unha cuestión, é moi normal. Porque as pernas e os pés cada un sabe o que ten. Claro. Intuye. O que pasa é que cando fas este tipo de análisis é cando te das conta de os problemas que tes moitas veces ao correr, que tes unha lesión ou calquer tipo de cousa por ir moi mal calzado. Vale? É moi importante. Das molestias de espalda veñen sempre derivadas sempre de abaixo, dos pés. Sempre dos pés. É fundamental ir perfectamente ben calzado. Nós recomendamos sempre que se gasten os cartos nunha boa zapatilla e non unha peza de roupa bonita. Ben, ahora entonces o que estamos sacando é unha foto. Ahora volvemos a escanear o pé dereito, porque hai que escanear os dous pés. E entonces ahora que as zonas de presión que vamos a ter, un momentiño, analizamos cal é a zona de presión do seu pé. E sobre eso, e a superficie pola que vai a correr, recomendamos un tipo de calzado ou outro. Ten máis zona de presión aquí, pero temos un... E aquí escollemos o tipo de deporte que quere. Corredora, para correr, perfecto. Que tipo de deporte? Tenis, runner, cross, training. O máis común en este momento é o training, para correr, para entrenar, vale? As outras podémolas meter en outras modalidades deportivas, que non hai ningún, pero nós vamos a escoller o runner. Bueno, entonces a recomendación sería É unha persona que necesita unha zapatilla con control de pisada, que é o que lle chamamos pronación. Control de pisada, que é a zapatilla que o que fai que esta parte máis blanda, esta parte máis blanda e esta interior na zona do puente é máis dura. O que fai é que impida que esta pronación se acentúe cando vas correndo. Entonces o que fai é controlar o pé. E en vez de aumentar co impacto do seu peso máis a pronación, que non é bo, o que fai é controlar e intentar facelo o máis neutra posible. O sea, que consigues con eso? Unha perpendicularidade na perna que che evita cualquier tipo de lesións de rodilla, tobillo, etcétera, etcétera, etcétera. Que nós o que facemos é explicarlle á xente, vale, o porqué de cada zapatilla. Entonces, esta é unha zapatilla para hiperpronador, esta é unha zapatilla para neutros e esta é unha zapatilla para pisadas naturales. E entonces explicamos en que consiste cada situación. Hai clientes que nos fan caso e hai clientes que non. Como a todo, non? Como Sí. a todo. Sí. Eso non significa que a zapatilla se encareza, porque eso non o cobramos. É un servicio a maiores que nos damos de asesoramiento. Asesoramento gratuito. Sí, señor. Ben, despois con que marcas traballamos en Mobu Deportes? Cas mellores marcas que hai no mercado en este momento. Traballamos marcas punteiras como New Balance, Mizuno, Salomon, Adidas, Nike, Saucony en running, Adidas en baloncesto traballamos con Nike e Adidas, que son as dúas punteiras, e en fútbol cas dúas punteiras que son Nike, Adidas, cas tres punteiras, Nike, Adidas e Puma. Bueno, pois nada, moitísimas gracias. E xa sabedes, todos vostedes, asesoramento personalizado en Mobu Deportes gratuito e calquer cousa do mercado das mellores marcas, aquí o podedes encontrar en Mobu Deportes en Vilagarcía. Vilagarcía da Costa. Moi ben, pois nada, gracias. Moitísimas gracias. E como calquer feira que se prece, ten unha organización. Estamos agora mesmo co seu organizador, con Juan. Juan, boas tardes. Hola, buenas tardes, que tal? Bueno, cóntanos un pouquiño, as expectativas foron cumplidas, cumpriron as expectativas desta feira de Moving, feira do deporte, aventura e ocio. Bueno, la verdad que estamos bastante contentos. La gente que vino a visitar la feria fueron unas 5.000 personas. Lo mejor que sacamos es que la gente que vino les encantó la exposición, les gustó todo el diseño, todas las actividades. Contábamos con un poco más de gente, pero también somos conscientes de que, bueno, fue un fin de semana de 30 grados de calor, primer fin de semana de playa, pero lo más importante de estas ferias es que si la gente que viene queda contenta y tiene ganas de repetir, seguramente que con mejor tiempo para el año la feria va a crecer y va a haber un Moving 2016. Bueno, nós estuvemos facendo un percorrido por esta feira, por Moving, e vimos de todo, desde surf, kitesurf, electroestimulación, nutrición. Tendes de todo nesta feira. Sí, nosotros quisimos coger cuatro sectores que están bastante de moda ahora mismo, que es de la parte del fitness, que está súper de moda, coger un poco la parte de deportes náuticos estando en la Ría de Arosa, deporte de aventura y luego BTT y running, que es lo que ahora mismo arrasa, ¿no? Son cuatro sectores muy potentes y por eso, bueno, creemos que la feria tiene futuro, porque es ahora mismo el deporte de moda en Galicia, ¿no? Moving, esta temporada xa estamos rematada, este ano xa acabou, as expectativas, polo que nos dices, foron moi boas e o que nós vimos tamén foi extraordinario. Para o ano que vén habrá próximo Moving? Por supuesto, siempre, 2016. Sin lugar a dúbidas. Sin lugar a dudas. O que sí, igual cambiamos un poquiño a fecha, non? Para que non coincida con este día de calor ou... Sí, aunque bueno, Galicia ya sabemos cómo es, ¿no? Un mayo caluroso, un mayo lluvioso, nunca se sabe, pero sí, se hablaba de que sería muy interesante adelantarlo a lo mejor a marzo o finales de febrero y aprovechar unas fechas, sobre todo porque también los deportistas que hacen fitness, que estuvieran fuera haciendo trial de motos, con este calor aparte les costaba muchísimo. Entonces vamos, igual intentamos buscar unas fechas que sean con un pouco menos de calor. Moi ben, Juan, pois moitísimas gracias. E todos vostedes xa saben, quedan convidados o próximo ano, vindeiro ano, a Moving 2016. Aquí os esperamos en Vilagarcía de Arousa. Programa ofrecido por Deportes Rodas, Vaquerito e Mamparas Rías Baixas. Deportes Rodas. Venta y reparación de todo tipo de productos relacionados con el mundo del ciclismo. La más amplia gama de bicicletas y accesorios del mercado. Deportes Rodas. Confiamos en las mejores marcas para ofrecer profesionalidad y el mejor servicio a todos nuestros clientes. En Villagarcía, Deportes Rodas. Hola, ¿y tú por aquí? Hola. Hola, pues voy a Vaquerito, que me enteré que hay unas ofertas buenísimas del 3x2 y aparte le han llegado ropa nueva. ¿Qué te parece si vienes? ¿Tú quieres ir? Sí. Bueno, pues venga, vamos. Vaquerito Villagarcía, te verás bien y te sentirás mejor. Se queres evitar resbalos coma este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiáronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño.